Normalmente era el o que deixaba, tiña outro neno maior, deixaba no cole e levaba a pequeniña á guardería. O que pasou, el sabrá, o despiste, sí, non o podemos xuzgar. Es terrible lo que ha pasado con lo de la niña. Me imagino los padres cómo estarán. Es que me emociono porque yo lo conozco al chico. Non teño palabras, ojalá non tuvéssemos que pasar por estas situacións, pero bueno, dende aquí trasladarlle o máis sentido pésame á familia, a todos os amigos e coñecidos da nena falecida, poñer a administración ao carón da familia para todas as necesidades que poida ter. Bandeiras a media asta no concello de Brión, consternado, como a toda Galicia, co falecemento desa meniña de 2 anos que botou horas esquecida dentro do coche polo seu pai que marchou traballar sen decatarse do fatal descoido. Nun día ademais de temperaturas altas, o concello, como acaban de escoitar, decretou 2 días de loito oficial. Boas tardes, xoves 21 de maio, benvidos ao Galicia Noticias. A Garda Civil detivo o home acusado de agredir a súa exparella no concello Pontevedrés das Neves. Fixo despois de quitar a pulseira telemática. Os axentes buscábano tras intentar presuntamente atacar cun coitelo a súa exmuller despois de romper a orde de afastamento que tiña en vigor. Durante o incidente, unha filla de ambos os dous quedou ferida ao tratar de evitar a agresión. Un voraz incendio declarado nas últimas horas destruiu unha nave agrícola en Lugo, na parroquia de Bacurín. Ardeu a maquinaria que había na granxa e tamén se perderon decenas de pacas de palla destinadas a alimentar o gando. Os equipos de extinción traballaron no lugar ata ben entrada a madrugada. Estaba o meu fillo facendo o carro e viu a máquina, estaba na pelleira e viu que empezaba a arder, non sabes? Bueno, puxou unha mangueira e tal, pero viu que non se daba apagado e colleu e chamou os bomberos. Bueno, viñeron pronto, a verdade é tanta que viñeron pronto. Bueno, aí peleamos ca retro para quitar os rulos para fora, porque senón, mira como quedou a palleira, a orelita e todo. Bueno, estiveron aí hasta 3 da mañá, estivemos todos colaborando, bueno. A Praia de Orzán sempre decimos que é unha praia perigosa, que hai que ter moito cuidado e, sobre todo, nesta época que aínda non empezou os servicios de salvamento de ningunha praia galega, non? Parece que tiña algo de idea, pero, bueno, sen materiales, sen nada, a rescatar esta persoa que sae ben, non? As praias galegas van recibir bañistas estes días coa calor que vai ir e hai que ser prudentes porque aínda non hai socorristas. Este mediodía estivemos en Samil, xa había bastante xente e á tarde e sobre todo mañá venres prevese unha estampa case de verán. Os que collemos esta mañá xa se ían preparando para a praia, escoiten. Xa é hora, porque xa estamos casi en suño, pero bueno, se agradece estes días con así un pouquiño de vento e sol. Non me diga eso, que eu veño escapando da calor. Bueno, despois destos días que estuvo a chover de seguido, apetece, claro, salir a pasear, ir á playa. Conmoción en Brión e en toda Galicia pola morte dunha nena de 2 anos esquecida polo seu pai durante horas no interior dun coche. O Concello decretou 2 días de loito oficial. Xoel, contanos. Si, Raúl, hoxe é un día moi triste, segundo recoñecía o propio alcalde deste concello, tamén de gran conmoción entre os seus pouco máis de 8.000 habitantes. Todo acontecía na xornada de onte mércores, ese pai, como cada día, levou primeiro o seu fillo maior ata o colexio e despois debería ter levado a súa filla de 2 anos á gardaría, pero unha chamada de teléfono fixo que se despistase e que acudise directamente ao seu posto de traballo. Ali estuvo durante toda a mañá, tamén durante parte da tarde, mentres a menor permanecía aínda no interior do vehículo, ademais baixo elevadas temperaturas. Non foi ata as 3 da tarde que a nai se desplazou ata a gardería e decatouse ali de que a nena non estaba. Foi entón cando os servizos de emerxencia acudiron ata o lugar onde estaba ese vehículo e trasladaron a menor ata o PAC de Bertamiranza, onde chegou en parada cardiorrespiratoria e onde falecía pouco despois. Tamén ata ese punto se desplazaron os axentes da Policía Xudicial, que son os que están investigando o acontecido. Como dicías, o Concello decretou xa 2 días de loito oficial e convocou tamén mañá aos veciños a un minuto de silencio nesta praza do Concello, onde, como poden ver, as bandeiras ondean xa a media asta. As bandeiras a media asta son un fiel reflexo do ánimo da veciñanza. Destrozaos, unha noticia que, bueno, que un nunca se espera.
cunha cría tan pequena. Ademais, bueno, pois era un chaval conocido aquí porque ten un negocio, ten un taller. E, bueno, é que de verdad que estou temblando. Es terrible lo que ha pasado con lo de la niña. Me imagino los padres cómo estarán. Es que me emociono porque yo lo conozco al chico. A familia seguía sempre unha mesma rutina, casa, coles e negocio, xusto debaixo de onde vivían. Normalmente era ele o que deixaba, tiña outro neno maior, deixaba no cole e levaba a pequeniña á guardería. O que pasou, el sabrá, o despiste, sí, non o podemos xuzgar. Un recorrido de pouco máis dun quilómetro. Deixou o neno de 4 anos na unitaria dos Ánxeles, pero saltou a parada na gardería, supostamente por unha chamada que o sacou mentalmente da ruta e tirou para o traballo. El mecánico, y no sé qué pasó, si es con las prisas que uno anda o qué, porque yo lo veía moi padrazo. Un mundo moi acelerado, que vai moi rápido, e temos que atender moitísimas cousas. E, por supuesto, sempre temos os fillos, sempre os temos diante, sempre os temos por diante de todo, pero seguimos sendo personas, e as desgracias pasan. Suma de fatalidades porque tampouco dende a Beiravía ninguén reparou no coche. Decatáronse cando a nai foi buscar a meniña á gardería. Chamou o pai e foi el mesmo quen atopou no coche. Demasiadas horas ao sol, toda unha xornada de traballo. Ao centro de saúde de Bertamiráns chegaron coa nena xa en parada cardiorrespiratoria. Non me fai falta conocelo para desde aquí mandarlle un abrazo moi fuerte e un ánimo, Isto son cousas que se teñen que dar moitas circunstancias para que pasen, ojalá non tivésemos nunca que pasar por elas, pero desde aquí o que hai que alimentar é pois darlle moita forza á familia. Golpe durísimo tamén na gardería da Cativa, que hoxe funcionou coa normalidade anormal propia dun día así. Foi un dos sitios nos que a Policía Xudicial recabou información. A familia está recibindo asistencia psicolóxica e tamén o apoio do Concello. Unha familia que conozco, que estou ao carón deles todos os días, porque temos un negocio ali xunto a eles, e a ver se quito un momento de forza para poder acercarme ao tanatorio. 2 días de loito oficial e mañá ás 12 minutos de silencio na Praza do Concello en memoria da pequena Sara. A veciñanza do Porriño viviu a mesma conmoción e dor que hoxe se sente en Brión. Un xoves como a hoxe, fará 3 anos, o 6 de xullo, a localidade pontevedresa coñecía a noticia da morte dun pequeno tras quedar esquecido durante horas nun coche. Diante da Casa do Concello, dúcias de persoas gardan 3 minutos de silencio en recordo do cativo que tiña 2 anos. Aquela mañá, a nai esquecera que debía parar na escola infantil para deixar o fillo como facía a diario e continuou directamente pro traballo. O coche quedou no estacionamento da empresa co neno dentro. Ao remate da mañá, cando o pai debía recoller o menor, non o atopa na gardería e comeza a súa busca. O neno levaba 6 horas a pleno sol dentro do vehículo sentado na cadeira adaptada no asento traseiro. Atopárono xa sen vida. Os pais necesitaron atención médica e días despois puideron prestar declaración oficial para explicar o ocorrido. O Concello decretara 3 días de loito e suspendera as festas previstas para esa fin de semana por unha traxedia difícil de esquecer. Este establecemento comercial de Vigo foi o elixido por 3 ladróns para cometer un asalto. Os presuntos cacos, 2 homes e unha muller, entraron de noite no local e levaron a caixa forte. A colaboración cidadá foi clave para arrestalos. Vémolo nuns minutos aquí no Galicia Noticias. A Audiencia Provincial de Pontevedra condenou 2 homes por abusos sexuais a unha menor da cidade de Lérez de 12 anos. Son 2 varóns de Cádiz e Barcelona que durante meses estiveron enviándolle mensaxes de contido sexual á vítima. A menor coñeceu os agresores a través dunha aplicación que abriu dende a súa casa no ordenador portátil do colexio. A nai da rapaza descubriu os feitos e denunciouno. Os homes foron condenados a 6 meses de prisión e a prohibición de traballar ou manter contacto con menores durante 4 anos. Detido nas Neves o home que onte rompeu a pulseira telemática para coitelar a súa muller, saíra hai 8 días do cárcere por violencia de xénero contra ela e a filla de ambos os dous quedou ferida ao intentar protexer a súa nai. Tras fuxir da Garda Civil, o home foi arrestado cando regresou ao lugar dos feitos e causou danos no inmoble e nos coches da familia.
Axentes xudiciais e policía comproban a extrema violencia que puido acabar en traxedia nunha parroquia das Neves. Un home de 53 anos foi detido onte a noite despois dunha xornada frenética. Hai só 8 días que saíra do cárcere tras unha condena por agredir a súa parella. Tiña unha orde de afastamento dela e levaba unha pulseira telemática que onte rompeu para chegarse á vivenda en que estaba a muller canda os fillos e outros familiares. A pulseira salvoulle a vida, porque se activou inmediatamente o sistema cometa de protección que alertou as forzas de seguridade. Armado cun coitelo, o home accedeu ao interior desta vivenda e tentou acoitelar a muller. A filla de 30 anos interpúxose para defender a nai e recibiu unha coitelada. Ante a chegada case inmediata da Garda Civil, o home fuxiu a pé desta zona da Carrasqueira. A muller e os fillos foron trasladados a un centro de emerxencia para mulleres en situación de violencia de xénero e a filla ferida foi trasladada ao Hospital Cunqueiro. Xa pola noite, o home foi detido cando volveu a chegarse á vivenda da súa exmuller. Ali causou numerosas desfeitas no inmoble e vehículos da familia que estaban aparcados na rúa. Foron 12 horas de búsqueda en que participaron numerosos efectivos da Garda Civil, un equipo Pegaso con dron e a Unidade de Seguridade Cidadán de Pontevedra. O agresor natural de Salvaterra de Miño foi arrestado e acusado polos delitos de quebrantamento de condena no ámbito da violencia de xénero, doble tentativa de homicidio e danos. O caso do parricidio de Muros, xulgado na Audiencia Provincial da Coruña, segue á espera de veredicto. Buscamos novidades. Reyes Rego. Pois ben, polo momento non hai novidades. Os 9 membros do xurado popular continúan deliberando desde este martes a mañá sobre as cuestións de feito que deberán considerar probadas ou non probadas antes de chegar a unha decisión. Unha vez concluídas as deliberacións, farán entrega do seu veredicto motivado e posteriormente será o maxistrado quen dicte a sentenza conforme o pronunciamento deste Tribunal Popular. Lembremos que durante o xuízo o acusado recoñeceu os feitos e manifestou que se defendeu dunha agresión previa. As acusacións e a defensa mantiveron posicións enfrontadas. As acusacións sosteñen que existiu unha actuación premeditada e intencionada, mentres que o abogado do investigado alega que actuou en lexítima defensa e que non se atopaba en uso das súas capacidades cognitivas e volitivas. Di tamén que é inimputable. Con todo, a Fiscalía pide para o procesado unha pena de 23 anos de cadea por un delito de asasinato co agravante de parentesco, unha pena que a acusación particular eleva os 25 anos de prisión. Continúa a busca dos 2 atracadores que asaltaron unha sucursal bancaria no concello pontevedrés de Pazos de Borbén. Entraron na entidade encapuchados e armados cunha pistola e un coitelo. Fuxiron co botín nun coche o que despois lle prenderon lume. A Garda Civil cree que levaban días vixiando a oficina porque entraron cando menos movimento había. Os investigadores están a analizar as cámaras de seguridade e o vehículo calcinado na busca de pegadas. Imos agora ata Vigo. Ali 3 persoas foron detidas por un roubo con forza. Entraron nun comercio do barrio da Florida, preto de Balaídos, e intentaron fuxir coa caixa dos cartos, Esther. Foi un golpe rápido, calculan que de cousa de 15 minutos máis ou menos estarían dentro da tenda. Parece que nin outro tanto lles durou o botín. Colleunos a policía local a poucos metros de aquí, levaban enriba a caixa de caudais que sustraeran da tenda. Eran 3 e foi unha veciña que os viu entrar a que deu a voz de alarma e facilitou a rápida intervención da policía. Foi contra as 11 da noite, forzaron a reixa e a porta automática deste comercio na avenida de Fragoso e coáronse dentro. Conta Isabel que revolveron a gusto, arriba e abaixo. Entraron 2 chicos, por lo que sé, y una chica, revolvieron, estuvieron aquí sobre eso, por lo que se ve, 15 minutos más o menos, y llevaron, en teoría, el teléfono móvil y una caja fuerte, pequeñita, que había arriba, 500 euros, así tampoco tengo dinero aquí, así no es una tienda de tener dinero. Casualidade ou non, xusto estes días avariáronse os sistemas de seguridade do local. No lo pusimos, la verdad, y no me funcionaba esta cámara desde hace 15 días o así. Por sorte nin falta fixo, unha veciña viunos dentro na venta e avisou a policía local.
que llamó a la policía porque vio unas piernas salir por debajo de la verja. Entonces con algo, con una caja o con algo, entonces llamaría cuando los vio entrar para que la policía llegara a tiempo y los cogiera fuera. Entonces cuando entraron los vieron, los cogieron después, 15 minutos más tarde, saliendo. Y nada más sé que tiraron algo en el contenedor, por lo que dijo también mi vecina, que tiraron un paquete ou algo en un contenedor e non sei máis. Colléronos a poucos metros do establecemento. Levaban a caixa forte aínda sen abrir e o teléfono móvil que colleran na tenda. Os tres de entre 39 e 46 anos son veciños de Vigo. Foron postos a disposición xudicial por un presunto delito de roubo con forza. Uns ladróns entraron a unha pastelería do centro de Ourense, subtraeron 500 euros e provocaron danos graves no recinto. Accederon de madrugada un único asaltante, segundo se observa nas cámaras de seguridade, rompeu o cristal da porta de entrada e revolveu todo o local. Marchou cunha PDA, diverso material e 500 euros. Tamén intentou arrancar a máquina do cobro automático. Os danos que provocou son moi superiores ao roubado. Os hostaleiros do Parque de San Lázaro queixanse dos intentos de roubos que están tendo de maneira habitual nos últimos tempos. Os propietarios da nave ocupada en Santiago presentaron denuncia ante a Policía Nacional, mentres no edificio situado no número 2 da Rúa García Blanco, os mozos continúan coa limpeza e acondicionamento do local para dedicalos, segundo din, a supostos fins culturais. Preséntanse como colectivo A Miñoca e pediron a colaboración dos veciños e simpatizantes para que lles cedan mobles, cadeiras, mesas ou colchóns. Os veciños amosan a súa preocupación crecente, onte mesmo atoparon nas caixas de correo un panfleto no que os rapaces os informan das actividades que teñen previstas. A máis, nas redes sociais anunciaron a súa primeira xornada de traballo aberta, que será esta tarde a partir das 5. Van continuar en ascenso as temperaturas. Mañá, por exemplo, van subir en áreas do litoral atlántico. Hoxe non presentan demasiados cambios as temperaturas nesa zona da costa galega, pero mañá tamén neses puntos do litoral da Coruña de Pontevedra poden superar de novo con certa facilidade os 25 graus. Un incendio provocou danos cuantiosos nunha explotación gandeira de Lugo. Por causas que se descoñecen, arderon medio cento de rolos de erva seca e diversa maquinaria agrícola, ademais de estragarse a cuberta da palleira. O lume arrasou parte das instalacións dunha explotación gandeira da parroquia de Bacurín, en Lugo. Os bombeiros da propia capital lucense foron os encargados de sofocar as lapas, uns traballos que se prolongaron durante máis de 3 horas debido á voracidade do incendio. Estaba o meu fillo facendo o carro, e viu a máquina estaba na pelleira e viu que empezaba a arder, non sabes? Puxou unha mangueira e tal, pero viu que non se daba apagado, e colleu e chamou os bomberos. Viñeron pronto, a verdade é tanta que viñeron pronto. Aí peleamos ca retro para quitar os rolos para fora, porque senón, mira como quedou a palleira, a orelita e todo. Estiveron aí hasta as 3 da mañá, estivemos todos colaborando, Os danos provocados polas lapas son cuantiosos. Arderon unha carretilla telescópica, un autocargador picador, parte da cuberta da palleira e medio cento de rolos de erva seca, todo valorado en arredor dun $250.000 de euros. Perderonse os rulos, a telescópica, e a mitad da palleira, ben ves que está a orelita todo aí, que iso hai que volver a quitar todo, e as viguetas igual non valen, non sabes? Só que recantarse tanto, o cemento perde estala. Exactamente. E o picador tamén ardeu un lateral todo dele. Polo momento, descoñécense as causas do incendio, pero non se descarta que se tratase dun curtocircuito no manipulador telescópico que quedou completamente calcinado. Teñan moito cuidado se teñen pensado rozar as leiras nas próximas semanas. Estamos na época de maior risco de ataques da avespa velutina pola presenza de niños ocultos na terra ou nas silvas. Os expertos insisten na importancia de levar unha indumentaria adecuada e de rozar acompañados para minimizar riscos. Os donos destas colmeas saben ben o perigosas que poden chegar a ser as avespas velutinas. A min picaronme en total 9 veces, pero moi dolorosa, e o que sea alérgico, ese se la palma. Aquí xa que eu sepa xa morreron varias personas. Un aínda non hai moito, pois habrá a mellor 2 anos. Aquí cerca picounos unha sola, pero picounos nunha perna.
Por iso o Concello de Barro publica unha serie de recomendacións ás que estar moi atentos, especialmente agora, que hai moita xente rozando as leiras e as raíñas xa fixeron os niños primarios. Son pequenos e poden estar ocultos baixo terra ou entre as silvas. Así que o primeiro é examinar o terreo antes de limpalo e evitar traballar sós en zonas illadas. Cando vas a desbrozar, non andar solo, porque co disco da desbrozadora tocas o niño e salen todas. E aí xa te poden tirar ao suelo. E se hai unha persona ao lado, podes socorrerte ou chamar ao 112. O mellor é que vaya despois de que non hai primarios, máis hacia o outoño. En outoño sí que non hai así na terra tantos. Se a roza é con trator, compre que teña cabina. Se é a pé, o básico é levar unha vestimenta adecuada que protexa o corpo e a cara das picadas. Nunca andar armangado, sempre con unhas botas, unha funda gorda e careta. Por se veñen a cara, comente. Outro bo consello é previr poñendo trampas para as raíñas no mes de marzo, xusto antes de que se multipliquen exponencialmente na primavera. Cada reina é un niño, e cada niño 50 reinas. A multiplicación é moi grande. Se localizan algún destes niños, poden chamar o 012 para que o retiren. E se produce un ataque, compra avisar o 112 para activar a asistencia sanitaria urxente. Momentos de tensión os que se viviron a tarde pasada na praia do Orzán, na Coruña, por mor dun bañista que non lograba regresar á beira. A rápida intervención de outras persoas que estaban na praia evitou unha traxedia e o rescate desenvolveuse sen consecuencias graves. Decenas de persoas aproveitaron a xornada solleira deste mércores para tomar o sol e mesmo darse o primeiro baño do ano. Unha afluencia de bañistas que trouxo consigo o primeiro rescate na praia do Orzán, despois de que unha persoa tivese problemas para regresar á beira. Se meten nas augas do Orzán e, ten problemas e o que fai como aspaventos para que o axuden e metese xente a axudalo que parece que tiña algo de idea, pero sen materiales, sen nada, a rescatar esta persoa que sae ben, non? A rápida actuación deses bañistas evitou consecuencias máis graves nunha zona que cualifican de perigosa por mor das correntes. Agora mesmo a playa tamén está máis peligrosa porque acaban de botar a area para baixo, hai unha caída forte, entón teñen que ter moito máis cuidado. Aquí temos correntes que son importantes e hai problema tamén a hora de entrar, que te afondes moi pronto, entonces o que ocorre é que a xente que non coñece a zona se mete e ve que hai certos problemas. Onte había máis ondaxe. Indecencia cidadá, se non están os socorristas non se pode bañar. É o que penso, entonces é un acto de irresponsabilidade por parte da persoa que entrou na auga. Un episodio que xerou preocupación e volve poñer o foco na importancia de extremar as precaucións aínda máis nestes primeiros días de praia que non contan co servizo de socorrismo. Como están os socorristas, a xente se é moi arriesgada tamén, pero sempre hubo accidentes de eso. Porque somos moi valientes, nos parece que non nos vai pasar nada a nós. Pedimos a máxima precaución posible. É moi importante que antes de ter dous accidentados teñamos un solo, entonces imos chamar o 112. Se teño algún material de flotación que lle poda lanzar, yo lanzo, en este caso estaba moi preto da beira, por iso se temos unha corda, ainda que sexa para axudalo, se non sabemos facelo, non nos metemos e despois, se son accidentado, o primeiro manter a calma, intentar poñernos en posición relaxada, como podamos, a típica do morto, e relaxarnos porque as correntes van sacarnos por un lado ou por outro. Con sentidiño, moito sentidiño. Seguramente xa o notaron, as temperaturas están subindo e máis que o farán na fin de semana con previsión de días de praia e noites tropicais. No Areal Vigués de Samil, hoxe, xa se nota ambiente de verán. Parecía que neste maio non íamos quitar o saio, pero esta semana trae unha suba das temperaturas que sabe a verán. Despois destos días que estuvo a chover de seguido, apetece, claro, salir a pasear, ir á playa. Xa é hora, porque xa estamos casi en suño, pero se agradece estes días con así un pouquiño de vento e sol. Anima a que a xente sala da casa que se mova, xa non chove, xa boé, non? En Riazor xa quitaron a duna do inverno e aquí en Vigo os socorristas das piscinas de Samil teñen todo listo para recibir os bañistas e con instalacións renovadas. Esta fin de semana estarán dispoñibles para que os máis pequenos se poñan a remollo.
Que veña, que estamos preparados para todo. Aquí en Vigo, preparados para bañarnos, para pasear, para todo. Está previsto que os termómetros sigan subindo ata superar os 30 graus durante a fin de semana. Non me diga eso, que eu veño escapando de calor. Os cambios de temperatura os levo mal, pero bueno, se agradece. O episodio de calor afectará a toda a comunidade porque hoxe soben as temperaturas na Mariña e mañá na costa atlántica. Se esta tarde temos que escoller unha zona onde van a ascender especialmente as temperaturas é a Mariña e Ortegal. Onte quedaban por debaixo dos 20 graus, pero hoxe xa poden superar os 25 con certa facilidade e van continuar en ascenso as temperaturas. Mañá, por exemplo, van subir en áreas do litoral atlántico. Hoxe non presentan demasiados cambios as temperaturas nesa zona da costa galega, pero mañá tamén neses puntos do litoral da Coruña de Pontevedra poden superar de novo con certa facilidade os 25 graus. A máis de sacar o bañador, haberá que retirar a manta da cama nunhas noites que se prevén tropicais nalgúns puntos, con temperaturas que non baixarán dos 20 graus durante a madrugada. O viño sen alcohol é un mercado emerxente, un produto que está a gañar terreo a medida que están a mudar os hábitos de consumo. Nesta tenda da Coruña, cada vez son máis os que entran pola porta preguntando por propostas de viño sen alcohol. Sí, nosotros tenemos clientes que hacen mucho deporte, clientes que están en una época, pues esto como el mes de enero que no bebes alcohol y nos lo han demandado. O viño sen alcohol é un viño que tras ser elaborado é sometido a un proceso de desalcoholización. Pode ser 0,0 ou ter unha pequena graduación inferior ao 0,5%. Para mí en el tinto es donde hay más diferencia. Con lo cual, empezar con blancos y rosados y espumosos, yo creo que es por ahí donde menos vamos a notar la diferencia con un vino con alcohol. Este é un bar especializado en ostras onde non se serven nin refrescos nin zumes, só auga, cervexa e viño con e sen alcohol. Cuando es un público que es más de refresco, lo acogen muy bien, pero cuando es un público que por temas de salud, por ejemplo, no pueden beber alcohol, sustituyen la cerveza sin alcohol por esta bebida. Y la cogen con ganas y bien. Y al final cada vez más la gente busca alternar ese consumo. A veces viene aquí gente que de primera se pide de aperitivo pues eso, pues una opción de las que tenemos sin alcohol y luego pues ya se va al otro lado. Simplemente creo que es un cambio de hábito y que cada vez mucha más gente quiere hacer un consumo como muchísimo más responsable. Estamos en un mercado en el que cada vez se consume menos alcohol, sobre todo alcohol de alta graduación, y una oferta alternativa sería un vino sin alcohol, con lo cual cada vez más muchas bodegas están pues ahí tirando un poquito de su departamento de I+D para conseguir productos mucho más ricos. Os parceiros do Rianxo en Ourense queixanse do estado de abandono en que se atopa a zona. A falta de servizos de mantemento, din, fai que cada vez pechen máis postos. Neste intre, son pouco máis de media dúcia os praceiros que manteñen a actividade nestas singulares edificacións. Rosa leva 45 anos vendendo no Rianxo de Ourense. Antes, madre mía, ainda hai o mellor 5 anos ou 6. Ainda estaba isto todo bastante cheo, pero... Eran ao redor de 80 vendedores hai máis dunha década, agora permanentes quedan tan só media dúcia. Miña nai leva aquí desde o ano 2012 e xa neses anos isto estaba caendo. Co paso do tempo isto non ten mantemento, nin ten absolutamente nada e non fai falta que eu diga nada. Basta ver como están os tellados, todo, non hai servicios, non hai auga corrente nos postos, non hai absolutamente nada. Como estaba y miro cómo está ahora y llevan tiempo así, entonces hay que mirarlo, hay que arreglarlo y animar a la gente. A xente non traballa así, que non somos tercermundistas. Nós porque xa estamos terminando, pero o que empeza non pode empezar nestas condicións. Queixanse do mal estado tanto das cubertas como do chan. Mira, eu tropecei, non tive narices de milagro. Tú mira como está todo. ¿Dónde pasa la gente, básicamente? Porque no es la primera vez que me pasa que un señor se cae y tengo que ir corriendo a atenderlo. Aquí a nós teñenos abandonados de todo. Abandonados de todo, de todo. Aquí tiñen que ver sacado todo o que teñen aí arriba. Tú sabes que esta hora xa non é normal que o teñan, o amianto. Teñen. Sin pedras, sin pavimento, chove, non hai unhos desaugues, non hai un baño, non hai nada. Por ter non temos nada, pero pagar pagamos como os outros.
Unha situación que xunto ao cambio de hábitos din está a prexudicar as vendas, aínda que nestas datas incrementa a actividade polo plantío. Sí, que teñen moi bo produto e bastante bo precio. Aquí hai produto moi bo, produto de moita calidade, pero non hai infraestructuras. Hombre, arreglar isto, por isto en orden como está noutros sitios e acabar de arreglar a plaza, unha plaza preciosa que temos aí, e aí está. O acondicionamento da zona estaba incluído inicialmente no proxecto de reforma da Praza de Abastos, pero por agora nada se sabe en firme do futuro destas singulares edificacións construídas a mediados do século pasado. Os produtores de castaña piden que esta sexa declarada froito fresco pola Unión Europea. Din que é o xeito de que a castaña se refrixere adecuadamente e garantir así a súa calidade. Creen que a normativa que data do ano 1968 ignora as especificidades do produto e prexudica o seu valor no mercado. A normativa europea nomeou a castaña como froito seco no 1968. Baseouse para elo en que o seu nivel de humidade está por baixo do 50%. Pero hai xa uns anos empezaron as discrepancias. Os produtores consideran a castaña un froito fresco. Coidan que refrixerala fai que dure máis e incrementa o seu valor no mercado. Para que nos entendamos, unha noz ten entre un 3 e un 5%. Unha castaña está nun 48, 49 ou 51%. Entón, o que sucede é que, como todos sabemos, compramos un kilo de castañas no supermercado, chegamos á casa, deixámola ali na cociña e aos 2 días o 50% están estropeadas. Entón, nós o que pedimos é que a castaña se lle trate como que é unha fruta fresca e se teña sempre refrixerada. As industrias transformadoras vense obrigadas a desbotar ata o 40% da produción que chega dende os outos, o que afecta tamén a baixa o que se lle paga ao agricultor. E non só iso, a nomenclatura afectalle tamén as axudas que reciben da Unión Europea. Dentro da PAC, o manexo de unha parcela, dunha hectárea frutícola, non é o mesma ca dunha hectárea de frutos secos. Tamén o que pedimos, aínda que hai algunha axencia xa galega que empeza a subvencionar as cámaras de frío para os produtores, que se teña en conta ese tipo de parques intermedios á hora de recoller a castaña, ter que refrixerala e levala á venda. Os produtores portugueses e a ISP de Galicia levan tempo traballando no cambio desta normativa. Dende hai un ano uniron forzas tamén os 150 agricultores que compoñen esta asociación. Queremos darlle un impulso grande xunto ca xente de Portugal, involucrar a outros países produtores como a Italia ou Francia, para que entre todos fagamos forza na Unión Europea para poder facer este cambio legislativo. Galicia produce de media entre 15.000 e 20.000 toneladas de castaña ao ano, o 50% do total de toda España. Poñerse ao volante dun coche require de gran responsabilidade, ás veces tamén de pericia, sorteando obstáculos que poden conlevar algún susto e mesmo accidentes graves. Dolores, a ver se libras. Hoxe temos a favor que coñecemos a ruta, a visibilidade é boa e non é hora punta. Con todo, por ao volante é un acto de gran responsabilidade no que a veces tropezamos con algún obstáculo. Unha rotonda pequena, unha sinalización confusa, unha vexetación que medrou máis da conta ou un peón que sae da nada. De feito, Galicia presenta unha das tasas máis altas de atropelos en estrada de España. As sinais, o importante é que haxa as menos posibles, que non vale de saturación, e deben estar claras e con o condutor non teña ninguna dúbida a hora de interpretar esa señalización. Ás veces vemos que as señales que encontramos nas carreteras, nas rúas, que non son as adecuadas. Onte aquí nunha calle aquí en Santiago, pois encontrei unha señal onde nos dice que temos a obligación de coller a calle cá izquierda, cando realmente se pode seguir de frente. Ás veces un sinal confuso, pero tamén unha árbore ou unha planta na beira rúa ou mesmo un peón inesperado poden dificultarnos a condución, especialmente en momentos de tráfico intenso. Este tramo que hai aquí, que se colisionan os coches todos aquí, e co tema destas valladas que poñeron aí, entón, moitas veces veñen camións articulados e buses grandes e non dan girado. E isto dos semáforos, isto é un escándalo, pero bueno. A xente que ten problemas de andar non pode parar aquí un segundo por tal, porque é un caos, entón, claro,
andamos todos como as hormigas, a correr rápido e a lo loco, é que é así. Porque hai que atender ao radar, ao coche e máis a xente que se mete como se mete, claro. Os peóns hai dous problemas. Un, que os condutores a veces non respetamos, e outra, que a veces os peóns non sabemos situarnos correctamente nas vías. Non? A maior parte dos peóns non nos enseñaron por onde tiñamos que camiñar. Non nos enseñaron por onde teníamos que cruzar cando non hai paso de peóns. Nesta avenida de Santiago o condutor dispón de 2 carrís en cada dirección ata que xusto chega a rotonda onde un desaparece e a glorieta semella un embudo. Na saída topamos un semáforo e un paso de peóns. Circular a modo é unha necesidade en lugares como este nos que ás veces a visibilidade tamén é reducida. As glorietas dícenos sempre que o importante é que a glorieta tuvera pouca visibilidade. É todo o contrario, debería ter pouca visibilidade. Pouca visibilidade por qué? Porque nós nunha glorieta que non este regulada por señales, debemos entrar despaciño. Se hai moi boa visibilidade, os condutores tendemos a entrar demasiado depresa nunha glorieta. E nas glorietas hai que entrar despacio. Se temos pouca visibilidade, xa non nos queda outra que entrar despacio. É dicir que incluso nos decían que era bo que a glorieta estuvera o vacío central máis alto e incluso con vexetación. Aquí o noso tempo por hoxe, deixámolo xa con Marta de Arriba do Telexornal. Grazas pola compaña e moi boas tardes.